Xa son 5 as edicións nas que Gealsa, coa axuda doutros patrocinadores, puxo en marcha unha andaina solidaria para contribuir á investigación de enfermidades hematolóxicas. Pois desde que fai 5 anos me chamou Marga para apoiar esta causa, non o dubidei, porque a verdad me parece unha iniciativa maravillosa e animo todo o mundo a que se apunte, porque colaborar con isto é axudar a todos. Unha fundación que é de aquí, de Galicia, que trata con pacientes de Galicia, na nosa área sanitaria principalmente, en Santiago, e que fan unha labor de investigación que é fundamental ao final para que os pacientes de cancro hematolóxico poidan ter os mellores tratamentos e ao final pois tamén unha mellor calidade de vida. Dende Gealsa, dende o proxecto UISI de RSC, unha dos eixes é esa colaboración ca cidadanía, por eso esta andaina encaixou perfectamente desde os inicios. A proba que combina solidariedade e deporte terá lugar o 28 de setembro con saída dende a Praza de Galicia ás 10 da mañá. O recorrido vai ser como todos os anos de 10 km. Este ano vamos a variar un pouco. Non creo que, a ver se co consentimento aquí de Margarita, a nosa presidenta de club, me deixa facer unha variante, creo que ten que ser diferente. Entonces, bueno, creo que lle vai a gustar a xente. Vai ser pola parte norte de Boiro, e creo que sí, ten o seu atractivo tamén a parte norte. Os fondos recadados irán destinados ao grupo de investigación que a Fundación Stop Leucemia ten en Santiago. Estamos en Santiago de Compostela, somos un grupo que aplicamos a inteligencia artificial para mellorar o diagnóstico e o tratamento das enfermidades hematolóxicas e grazas a iniciativas así, pois o noso equipo pode seguir crecendo ano tras ano e podemos ir abarcando novos proxectos que axuden tanto aos pacientes como tamén ao diferente equipo médico que ten que tratar os pacientes para mellorar na toma de decisións. Os interesados en participar poden inscribirse na web de M-Sports ou de xeito presencial nas oficinas de Gealsa. Tamén será posible facelo antes da proba o propio día. Animar a veciñanza de Boiro, cada ano somos máis, esta é a quinta edición xa, eu acabo de facelo ahora mismo, de inscribirme ahora mismo, fai un rato, animar a toda a veciñanza de Boiro a facelo, porque vamos a facer un pouco de deporte, vamos a ter un día de familia, e de, pois eso, de diversión, e de compañerismo, e de, pois eso, de convivencia, non? Dende a organización agardan superar os 1000 participantes.